Benvidas ao tutorial explicativo das taxas para os estudos de linguas na EOI de Vigo. O prezo pode variar segundo cada caso. O custe máximo dun curso ordinario sería 127 euros, pero hai casos nos que pode chegar a ser gratis. O alumnado novo que se matricula por primeira vez en Galicia nunha escola oficial de idiomas ten que pagar para abrir o expediente. Aínda que estudes varias linguas, só se paga unha vez por curso académico os servizos xerais, que son 13 euros. Por norma xeral, un curso ordinario ten o custe de 92 euros. Existen unha serie de reduccións das taxas, como vemos nesta listaxe. Aquí vemos unha táboa que recolle varios casos dando o total a pagar. Por exemplo, unha alumna nova que se matricule en dúas linguas pagaría 219 euros en total. Aquí temos un resumo visual da información. Existen dúas formas de aboar as taxas, ou por internet coa Axencia Tributaria de Galicia, atriga.gal, ou presencialmente nos bancos que aparecen aquí. O primeiro paso en Atriga sería premer no botón de Cidadáns. Despois, iniciamos taxa dentro do apartado de pago de taxas e prezos. Para entrar, temos varias opcións. O máis doado é a través do cadeado aberto, sen necesidade de certificar a nosa identidade. A continuación, introducimos os códigos de tramitación das EOIs e en obxecto de pago escribimos matrícula, por exemplo. Ao introducir os nosos datos persoais, é importante utilizar unha conta de correo que empreguemos habitualmente. Recordamos revisar o importe a ingresar E decidimos se queremos facer o pagamento en dúas partes. Prememos en continuar E seguimos as instruccións do noso banco. O Bizum. Ollo, aquí chegamos ao paso máis importante, onde damos a continuar, posto que o PDF ofrecido neste paso non ten validez para a matrícula. O xustificante que necesitamos os que pagamos en liña é o modelo 730. Se recibes unha mensaxe da administración solicitando o modelo 730, porque non o descargaches correctamente, terías que acceder directamente a operacións realizadas. Lembrade que tamén é posible pagar as taxas de maneira presencial. Nestas entidades, levando contigo O modelo AI, que podemos recoller na escola ou descargar da nosa web. Como última opción, tamén é posible descargalo dende a Atriga seguindo os pasos indicados. Parabéns! Xa pagamos as nosas taxas. Só queda subir o xustificante na plataforma de matrícula, a mesma ligazón onde fixemos a preinscripción. A validación farase durante o horario laboral, no mes de xullo de 9 a 2 e no mes de agosto de 10 a 1. Vémonos nas aulas en setembro.